Bos días a todos. Hoxe, eu, Laura Argueda de terceiro C, E eu, María G. González de terceiro C, vamos facer un doce de castañas. Vamos a a verlo. Para preparar esta simple receta só necesitamos 3 ingredientes. Que son os seguintes. 100 gramos de castañas, 90 gramos de azúcar media cucharadinha de esencia de vainilla. e xa estaría. Ahora que xa temos as nosas castañas ben lavadiñas, Podemos comezar a facerlle unha abertura para poder cocelas. ahora que xa temos feitas as aperturas das castañas, Imos preparar unha pota para poder cocelas. para preparar a cocción, imos botar todas as castañas dentro da pota. Agora vamos cubrir todas as castañas con auga fría e as vamos a levar a cocer durante 7 minutos. Agora temos que ir pelar as castañas. Agora que todas as castañas están ben peladas, podemos comezar a cocelas outros 5 minutos en auga tempada. Agora que xa están cocidas as castañas, ímolas escurrir. Xa están escurridas, ímolas botar na batidora. Agora que xa temos trituradas as castañas, podemos comezar a facer o sirope, no que Laura primeiro bota o azúcar, despois botamos un pouquiño de auga, e media cucharadiña de esencia de vainilla. Todo isto o vamos a cocer a fuego alto durante 3 ou 5 minutiños. Temos que ir removendo pouquiño a pouquiño. Ahora que xa está fervendo, podemos botar as nosas castañas trituradas. Ahora que xa ten esta consistencia tan apetitosa, imos preparalo para metelo no bote. Agora imos meter na nevera para que se enfríe e repose un rato. E xa temos etiquetado o noso produto, chamado Monte Doce, o doce de castañas artesanal e ecolóxico. Por un lado, temos a tabla de valor enerxético xunto á cantidade de produto e o lote. E por outro lado, temos os alérxenos, que non contén glute, e a procedencia, o modo de conservación, que este nun lugar fresco e seco, e a data de consumo preferente e a data de caducidade. Así o podedes ver moito mellor. Ata aquí o vídeo, gracias por escoitar e recordade, Monte Doce, o monte máis doce.